Foucault diría que onde hai poder hai resistencia. E diría algo do tipo: hai que crear fendas, hai que crear novos espazos. Se eu, se alguén me fixese caso, porque estas cousas ao mellor eu xa as dixen onde as hai que decir e non no TikTok, eu crearía a revista dixital interescolar Pexegueiro. O que foi a revista Vagalume, eu chamaríalle a revista Pexegueiro. Levaría o nome de quen tivo esa idea, para ser continuidade, para lembrarnos que non nos perdemos no camiño, que hai memoria colectiva, que somos un pobo que continúa. Na miña mente, isto crearía un espazo de vivencia para a infancia en galego. Sería algo así, coma que as crianzas coñezan Galicia a través das outras crianzas. Unha vez Manuel Gago preguntaba en Twitter como podemos contarlle á xente nova Galicia. E eu pensei, viven en Galicia, non temos que contarlla. A min paréceme moito máis interesante esa idea da escola nova que está naquel plan pedagóxico de Vicente Risco. Como ve Galicia a xente nova? Como a habitan? Como viven? Como a habitan? Tan pexegueiro, non? Como habita a infancia, a súa infancia, hoxe, as nenas e os nenos en Galicia? Na miña cabeza, a autoridade docente podería recuperarse nese espazo. A autoridade de verdade. Sería ese docente que non dá por feito que a crianza chega vacía á escola e hai que enchela de cousas, senón que chega con vida. Sería algo así, como preguntarlles: que queres contar? Que cousa viches que che gustaría compartir cas outras nenas e nenos de Galicia? Un espazo dixital, porque hoxe temos a posibilidade de que un neno da montaña de Lugo conte como é alí o inverno e outro neno de Vigo lle conte a Reconquista como ela vive hoxe esa celebración. Que unha nena de Malpica entreviste ás redeiras e lles conte como acontece iso aí, e que outra nena da Ribeira Sacra lles fale da vendima. E iso é realmente bonito, porque a rede que tanto criticamos permite unha forma de resposta, unha forma de diálogo que antes non se daba. Aproveitar as melloras para que sexan melloras. Aí a docente, o docente, é unha guía. E dentro do centro, aquelas docentes e docentes que se implicasen tamén serían unha pequena fenda. Serían aquel tempo, momento, a onde ir contar algo que de verdade lle importa á crianza. O galego
xa non sería tes que falalo, tes que escribilo e tes que lelo. Sería, cando ti preguntas que queres contar, sería algo así como imaxina en galego. E eu creo que algo máis fino, pero máis efectivo e máis real. E sería imaxinar en galego, contar en galego, fotografiar en galego e, por suposto, falar e escribir en galego segundo o formato que fose a ese espazo dixital. Pero non como a obriga, senón precisamente porque nos interesa o que ti queres contar. Rómpese a verticalidade e entra a auténtica autoridade docente. É unha fenda que non escapa ao poder, pero usa o propio poder que se lle deu á escola para facelo á súa maneira. Ten outra cousa que me parece moi bonita. A veces un centro escolar fai algo que está super ben. Noutro centro escolar pode haber unha mestra que lle encantaría que o seu centro fixese iso. E polo que sexa, non imos entrar a valorar, non se pode facer. Pero unha revista interescolar destas características só precisaría unha mestra e unha alumna. Só precisaría unha mestra que diga alguén ten algo que contar. É unha única crianza que levantase a man e dixase eu teño unha cousa que contar, que me contou a miña avoa, que a oín o día da festa, que acontece na miña casa. Sería a transmisión da cultura e da lingua de crianza a crianza. Paréceme super bonito. Non, coa tecnoloxía actual, non ía atopar os problemas de financiación que atopou Vagalume. E podería permanecer. E si, eu chamaríalle a revista Pexegueiro, porque nada dourado pode permanecer. Pero esa memoria colectiva non se pode fragmentar. Hai continuidade e pódese facer. Opino eu. E só o quería dicir aquí, porque cando dis estas cousas onde as tes que dicir, sempre che van dicir, claro, ti que saberás. Eu non o sei. E ata comprendo que é traballo. Non remunerado, tamén volo compro. Pero, se de verdade nos importa a transmisión da lingua e da cultura, se de verdade nos importa o do ensino de calidade, e se de verdade, como a veces ves nas pancartas, se fai polo alumnado, eu hai moitos anos que hai pequenas cousas que teño moi claras. A necesidade de que a infancia nos conte, non como dixo Manuel Gago, contarlles nós, senón que a infancia nos conte Galicia, que nola conte desde os seus ollos, que nos conte como a habitan. Revista Pexegueiro, porque igual, se nola contan, nos axudan tamén a reparar a nosa propia infancia, a habitar a nosa infancia na vida adulta. Que non sei
porque eu nunca na vida tiven esa o que chaman vocación docente, nunca xamais. Pero entendo que quen a ten, algo disto se lle moveu nalgún momento dentro. Que pensa a infancia? Que ve a infancia? Que lle importa a infancia? E cando tocamos as cousas que lles importan, os escoitamos. O da lingua, xa deixa de ser, unha proba, un traballo, unha avaliación para ser vida. A pregunta é: que queres contar? E logo ven o imaxínao en galego para podelo contar na nosa revista Pexegueiro, revista dixital interescolar de Galicia. A rede que une a nosa infancia. Para que eles mesmos se conten e nos conten como ven e como viven o país.